Mire, por suposto que moito máis persoas que pertencen á organización judicial. Os recursos están para presentarlos cando non se está de acordo cunha decisión judicial. Outra cousa é os comentarios e as valoracións que van acompañadas á presentación dese recurso. Nunca me escoitarían, saben que estuve moi en desacordo e a Xunta de Galicia con decisións judiciais que creíamos equivocadas e que estaban perxudicando gravemente as posibilidades de desenvolvemento do tecido industrial galego. O noso argumento foi recurrir e ganar eses recursos, e vendo como moitas veces ganar eses recursos non significaba nada para algunhas persoas encargadas de poñer sentencias. Tamén dixemos públicamente, o que non vou facer nunca é descalificar os tribunais. Parece mentira que algunhas persoas que pertenecen á organización judicial, en primeira persoa, que descalifiquen o sistema judicial. Pareceme moi sorprendente. Eso, dende logo, a Xunta de Galicia non o vai facer nunca.